O Concello de Cambados continúa nunha situación límite. A elevada cifra de casos positivos leva os Sergas a realizar continuos cribados na vila. No comezo desta semana tivo lugar o terceiro. A poboación citada é a da franxa de idade de 30 a 39 anos. La participación está siendo un poco más escasa, pero realmente era lo esperado porque es un día de semana, en la franja de edades de 30 a 39 años, gente que ahora mismo está trabajando. A vila conta na actualidade con 93 casos activos, baixando un con respecto ao día anterior. A preocupación é máxima no goberno local. Son moitísimos, demasiados. Unha incidencia por riba de 600 casos por 100.000 habitantes, non? A ver, sí que é verdade que hai dous grandes gromos que orixinaron pois máis da metade dos casos que temos, pero bueno, temos que estar vixiantes, precavidos e seguir facendo chamamentos á responsabilidade. Os asistentes ao cribado destacaron a importancia de asistir a estas probas debido á difícil situación que atravesa a vila. Bueno, creo que es importante hacer los cribados para saber, bueno, por lo menos para quedar más tranquila por si sabes si lo tienes o no y más que nada tamén por tu familia. Sí, porque hai moita xente asintomática, sobre todo os xoves, que poden estar contagiando nas familias ou nas casas ou en reunións que non se deberían facer, e se o sabes, podes facer a cuarentena e previr o contagio. É que o obxectivo destes cribados é detectar os casos asintomáticos. Sobre todo ahora que empiezan con las vacunaciones, que mucha gente al estar vacunada piensa que ya no podría contraerlo y sin embargo sí que se puede contraer, y sobre todo ahora con el tema de las vacunaciones hay mucho asintomático por ahí y realmente lo mejor es poder detectarlo para evitar una propagación. Os cribados continuarán no Concello de Cambados. O vindeiro xoves o Sergas fará as probas aos traballadores do sector do mar. Para todo o persoal que traballa no mar en Cambados, falamos non só de persoal da confraría ou da lonxa, sino tamén das mariscadoras, rañeiros, tripulantes, armadores. Dende o Concello lembran aos cidadáns que a pandemia aínda non rematou e pídenlles que cumpran as normas e eviten calquera situación de risco para sair desta situación canto antes.